Lectura do Santo Evangelio segundo San Lucas. Ergueuse certo xurista e preguntoulle para o poñer a proba: Mestre, que teño que facer para herdar a vida eterna? El respondeulle: Que pon a lei? Que les? Contestou: Amará o Señor teu Deus con todo o teu corazón, con toda a túa alma, toda a túa forza e con todo o teu entendemento, e o próximo como a ti mesmo. El díxolle: Contestaches perfectamente, cúmpreo e vivirás. Pero o xurista, querendo xustificarse, preguntoulle a Xesús: E quen é o meu próximo? Xesús replicou: Duña vez un hombre baixaba de Xerusalén a Jericó e asaltárono uns bandidos que, despois de o roubaren e bouraren nel, deixárono medio morto. Cadrou a baixar polo mesmo camiño un sacerdote que o velo de un rodeo e pasou de largo. Igual fixo un clérigo que pasaba por alí o chegar e velo de un rodeo. Pero un samaritano que ía de camiño polo mesmo lugar o velo sentiu lástima e achegándose a él curoulle as feridas con aceite e viño e vendoullas. Logo montouno na súa cabalgadura, levouno a unha pousada e coidouno. Outro día colleu 2 denarios, deullos ao pousadeiro e díxolle: Cuida del, e cando volva xa lle pagarai o que gastes de máis. Quen dos 3 xe parece que foi próximo do que caeu nas mans dos bandidos? El respondeu: O que practicou a misericordia con el. Díxolle Xesús: Pois ti vai e fai outro tanto. Palabra do Señor. Queridos irmáns, as parábolas de Xesús eran menos inocuas do que a primeira vista percibimos. Os samaritanos eran considerados israelitas herejes e os sacerdotes e levitas gozaban de prestixio relixioso, pero na parábola do bo samaritano é o hereje o que queda ben parado, eloxeado por Xesús, mentres que o sacerdote e o levita son descualificados. Isto non puido sentar ben aos ointes. Por iso, un soado comentarista das parábolas escribiu hai un século: Ninguén crucificaría a un mestre que conta historietas amenas para corroborar unha moralidade prudente. Sen dúbida, o de Xesús foi moito máis agresivo. Relativizou o culto. O sacerdote e o levita que de lonxe non distinguen se o tendido á beira do camiño é un enfermo, leproso ou cadáver, dan un rodeo para non contaminarse e poder seguir celebrando o culto. E enalteceu a compaixón, a ética, o bo corazón do hereje samaritano. Cantabámolo hai algunhas décadas. Convosco está Xesús e non lle coñecedes, e moitos que o ven pasan de longo seica por chegar cedo ao templo. O samaritano representa a compaixón de Xesús e o mallado é Xesús mesmo o que un día dirá: Conmigo fixéstelo, conmigo non o fixestes. Na redacción lucana, Xesús conta a parábola quizá originariamente independente para responder á pregunta: Quen é o meu próximo? O tema é sumamente actual. En Europa, os partidos políticos debátense ao rededor das condicións que debe reunir o emigrante
para ser admitido nuña das nosas nacións. Indudiblemente todos construen discursos razonables. Fai falta sensibilidade e non se debe caer nuña inxeunidade que poida volverse contra a seguridade dos nosos países. Pero non é seguro que todos establezan como criterio previo a toda outra premisa que se trata de seres humanos necesitados, doentes, ás veces no límite entre o realmente humano e o inhumano. Sen caer en simplificacións, o bo samaritano non se preguntou pola procedencia do mallado, non lle pediu papéis, alí habría sufrimento e era preciso intervir de inmediato. Mais tarde volvería e arranxaría os asuntos co hospedero. Cara ao comezo do seu pontificado, o defunto Papa Francisco dixo que a Igrexa non é unha ONG. Tal vez faltoulle adverbio simplemente, pois a comunidade de Xesús, aínda que mira con luces máis longas, asume de feito moitas características desa ONG. Por iso Francisco puntualizou enseguida que a Iglesia debe ser como un hospital de campaña. O bo samaritano, un desviado da auténtica fe israelita, serviu de exemplo aos de crenza máis correcta. Tiñan o mesmo decálogo, sabían cal era o principal mandamento, pero algúns deles, quizá por chegar puros e pronto ao templo, case o esquecían. Oxalá os crentes non esquezamos o núcleo do seguimento de Xesús e teñamos ademais a humildade de atender ao reclamo de quen nolo lembre. O voso irmán Fernando.